Escorpio, de Carballo Calero, capítulo 108, en que fala Salgueiro, o suposto autor. Estou a escrever unha novela rosa. Nisto vai ficar o meu secreto e cobizoso plano. Recluído en casa polo calor, apenas hai un pouco antes da ceia. E mentres paseo a beira do Miño, ou do Barbaña, ou polo parque, ou pola estrada de Vigo, vou pensando como organizar os capítulos do meu romance. Logo de cear, encerrome para pôr nas cuartillas os meus pensamentos. Moitas veces rompe o día cando ainda estou escrevendo. Entón deítome e soño co meu romance. A maior parte das veces non saio pola mañá e escrevo até a hora do almoço. E despois de almozar, poñome de novo a tarefa. Esta é a cuartilla 216. Vai bastante avanzada, pois, a obra, aínda que cumpre considerar que a miña letra se derrama polo papel sen economía, moi esparxida e con moitos brancos. E escrevo con grande rapidez, e haberá que luir moito o estilo. De todos os xeitos, a obra avanza. Mas, que clase de obra é? Todos son amoríos de rapaces, con algunha nota costumista e algún trazo de época. Mas as xentes de 16, 17, 18, 20, 22 anos, que son os que ata agora teñen os máis dos meus heróis, sendo como eles son xentes de clase media, que lles vai ocorrer senón o que no meu romance lles ocorre? Bom, o comezo non parecía rosa. Rosa é a vida destes estudantes, ou eles ven a rosa porque a ven a través do prisma con que ve a vida a clase social a que pertencen. Esta é a filosofía da súa clase social, e os mesmos que se creen emancipados dos prexuízos da súa condición social están suxeitos a ela. Mesmos que se creen revolucionarios, ou rebeldes, ou inconformistas.